Recentemente falouse moito do mal das vacas tolas, tamén chamado técnicamente encefalopatía esponxiforme bovina, ou en forma de sigla EEB. Como se ve, para designar as enfermidades do seu gando, o gandeiro crea nomes que describen síntomas, e o veterinario usa nomes que aluden ás causas. O gandeiro é descriptivo, e o veterinario é etiolóxico. O uso de rexistros tan distintos pode ter como consecuencia cun non entenda o outro, pero hai casos nos que a descrición é tan acaída que resulta fácil recoñecer a enfermidade. Hai algunhas vacas que, tralo parto, sofren un descenso brusco da concentración de calcio no sangue, calcio que se elimina co leite en maior proporción do que poden asimilar co alimento. O calcio, con outros elementos, é necesario para a contracción muscular, polo que esta perda de calcio provoca unha parálise progresiva ata que a vaca cae e queda deitada sen poder levantarse, adoptando unha postura característica coa cabeza mirando cara ao ubre. Un dos tratamentos que aplicaban antes os veterinarios nestes casos era insuflar aire no ubre, para así interromper a secreción do leite. Nesta postura, a vaca parecía estar mirando para o veterinario, e así naceu na Baña e Negreira a denominación de vaca que mira ao veterinario. Velaí unha denominación polos síntomas. Pero hai outra denominación popular que nace de observar que esta enfermidade é propia de vacas de alta produción de leite, xa que a máis leite, maior perda de calcio. O gandeiro común observou que esta enfermidade tiñana as vacas ben mantidas, selectas e pouco traballadas, dos propietarios con máis posibles, pero que non a tiñan as súas que estaban peor alimentadas, tiñan que traballar máis e que daban o leite necesario para manteren o becerro. Fundándose nestes síntomas, en Catoira, denominaron esta doenza enfermedade das vacas do cura. Eran os tempos nos que os curas eran os ricos da parroquia. O veterinario, menos imaginativo, coñece esta doenza como febre vitularia ou, mellor, paresia puerperal hipocalcémica. Velaí unha denominación polas causas. As denominacións populares son sintomáticas, mal das vacas tolas, vaca que mira ao veterinario, ou son sociolóxicas, enfermedade das vacas do cura. Pero as denominacións científicas son etiolóxicas, encefalopatía esponxiforme bovina e paresia puerperal hipocalcémica. Ben falado. Os zapatos acostuman a vir gardados nunha caixa. Cun diante sempre quedamos mellor peiteados. Espello. Pois como sabe? O mal das vacas tolas é unha enfermidade moderna que apareceu en 1986 en Inglaterra e en Galicia no ano 2000. Consiste nunha destrucción das neuronas do cerebro que crea unhas vacuolas que fai que o cerebro pareza unha esponxa. Claro, isto saben os veterinarios que analizan o cerebro dos animais sacrificados. O que observan os gandeiros é cambios no comportamento do animal enfermo. Eles ven que se volve irascible, que ten dificultades para coordinar os movimentos e que é moi sensible aos golpes ou aos ruídos. Os gandeiros ingleses chamaronlle mal das vacas tolas e esta denominación pasou a todas as linguas europeas. Ben, o problema é que é unha enfermidade transmisible aos humanos e como é transmisible aos humanos, pois isto provocou un cambio na legislación e rigurosos controis alimentarios, de maneira que este mal acabounos de alguna maneira beneficiando e saír certo o refrán de que non hai mal que por ben non veña. A vos.